Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. E o Vicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. En xeral estamos nun momento, bueno, como podemos ver no momento dos acios separados, ou acios visibles, acios separados. En canto a adianto, pois depende, hai anos nos que vai un pouco máis adiantado, e hai outros anos nos que, digamos, coincide en este momento o ciclo, en este momento do ano no que nos atopamos. As incidencias que máis estamos topando de xeito máis generalizada, desde logo, é a presenza de gromos rotos polo vento, moita folla rota e incluso varas rotas polo vento, pola sarabia que tamén houbo localmente, e incluso polas choivas fortes, porque de vez en cando ben é certo que está caíndo con moita intensidade. Eso é o máis generalizado. Despois un fenómeno que tamén podemos topar ás veces, que xa quedou reflectido no anterior aviso, é que como hai tanta diferencia de temperatura nesta brotación, porque temos pasado por unha especie de veranillo, e agora, por exemplo, xa fai moito frío de volta, hai unhas alteracións no crecemento que moita xente pode confundir con ácaros, pero que son debido a ese cambio continuo de condicións. De momento ainda están nacendo os gromos, polas follas rotas que hai ou polas varas rotas que hai, é unha proporción relativamente importante en algunha finca, pero non é a maioría da finca. Sí que é generalizado. Que pode traer como consecuencia? Pois que, por exemplo, se rompeu o gromo enteiro, xa se perde todos esos acios, evidentemente, que, insisto, non debería pasar nada porque ainda está empezando a agromación e por iso é que temos tal cantidad de roturas, e despois o que tamén pode pasar é que se seguira chovendo, nas follas rotas que xa se empeza a ver necrose dos tecidos, aí que se instale a podre. E que se despois chove, cando nos estemos aproximando á floración, esa podre poderá traernos consecuencias, pero bueno, en principio vamos a pensar que todo vai ir ben, que algún día deixará de chover, e que, digamos, se compensarán eses posibles danos co seguinte desarrollo da viña. E despois o máis importante é a detección da primeira mancha de mildio.
que onte martes apareceu na zona de Goián, nos topámola na zona de Goián, e hoxe xa levamos 2 fincas aquí no Salnés, e nas 2 fincas había mancha. Algunha non está esporulada ou apenas esporulada, pero na finca da que vimos ahora recentemente, de feito, hai unha pequena esporulación. Digamos que o mildio está activo, obviamente, pero tamén é certo que este frío que tamén se prolonga, digamos, durante a noite, ou mellor dito, se acentúa durante a noite, impide que o nivel de risco sea excesivamente elevado. Iso sí, hai que ter en conta que se non cambian as previsións das axencias meteorolóxicas, a partir de venres á tarde dan melloría do tempo en canto á choiva e tamén subida de temperaturas nocturnas. Co cual eu penso que este fin de semana que non teña tratado vai ter que dedicarse a tratar. Hai moita xente que se aleva, desde o meu punto de vista, excesivo número de tratamentos, porque xa vai xente con 3 tratamentos, eso xa é un exceso, pero, por exemplo, os que acaban de tratar, ou mellor a semana pasada ou tal, en principio deberían estar máis ou menos tranquilos, e os que non teñan tratado de momento, iso sí, moi alertas, e se non queren facer un seguimento específico da viña, pois que, insisto, a partir de viernes, se se mantén a previsión de melloría do tempo, hai que tratar. É importante outra cousa, que como está así o tempo un pouco estrano, no? Por si viñera algunha choiva repentina ou inesperada, sería importante engadir mollante aos tratamentos, a estes primeiros tratamentos, para que quede mellor retido o produto no que é a masa foliar, porque tamén hai pouca masa foliar, e aparte, digamos que con mollante a distribución das gotiñas de produto é mellor, que trate mellor cun fungicida sistémico, porque en este momento de crecemento activo, e sobre todo se ven bo tempo para a semana que ven, vai a desarrollar bastante a viña, e co sistémico van quedar protegidas os novos crecementos. Empezou o ciclo das polillas do racimo, evidentemente, iso é normal. Hai bastantes follas en algúns sitios, bastantes follas de viñas comidas por caracoles, pero non solen ter maior trascendencia. En principio, bueno, a presencia de erinosis, que é señalizada en todas as fincas, pero eso non ten ningunha importancia. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Máis información na nosa web. Os viños das Rías Baixas volveron a demostrar a súa calidade na cata realizada pola guía Peñín. Os responsables desta publicación destacaron a súa complexidade, mineralidade, salinidade e expresión balsámica. La verdad es que Rías Baixas siempre ha sido un gran ejemplo de vino blanco en España. En los últimos años el consumo de vino blanco ha crecido una barbaridad. No me sé los datos, pero es exponencial el consumo, y entre ellos los vinos Albariño y los Rías Baixas pues están muy bien referenciados y están muy bien considerados. ¿Por qué? Porque han sabido mantener precios. Obviamente hay de todo. Hay precios más caros, hay precios más baratos, pero de media es una zona que ha sabido sostener bien los precios. A cata deste ano tivo que adiantarse 2 meses, algo que o director da guía valorou positivamente. Siempre lo hacíamos en el mes de junio o finales de mayo y lo hemos adelantado a principios de abril con la intención de tener más vinos de las añadas anteriores, y así ha pasado. No hay tanto vino del 2018, porque el albariño es una variedad que se expresa mucho mejor con el tiempo y las bodegas suelen dejarle más tiempo, bien en depósito, bien en botella, antes de lanzarlo al mercado, y muchos vinos del 2017. Y comprobamos que obviamente es así, el albariño se muestra muy bien con más tiempo, las puntuaciones son mayores con respecto a los mismos vinos catados del 17 de la añada pasada. Sí que hemos dado de media 2-3 puntos más a aquellos vinos que nos han presentado de añadas anteriores. A cata fíxose coa etiqueta á vista e co tradicional sistema de fases visuais, olfativas e gustativas.
hacemos catavista con la etiqueta, porque para nosotros es importante ponernos en la piel del consumidor. Los consumidores siempre consumen etiqueta vista y a la par es importante saber qué añada ha sido ese vino, quién es el elaborador, con qué factores ha podido elaborar, las diferentes variedades que puede tener ese vino, y tenemos en cuenta, como ya he dicho, el equilibrio, la complejidad, las notas varietales, que atienda bien al origen, a la procedencia del vino, y un pouco un conjunto. A Guía Peñín valorou en total case 270 referencias, un récord para esta publicación en Rías Baixas. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Eubicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Volven os premios Martín Kodax da Música. O certame cumpre a súa 6ª edición gozando de moi boa saúde. En total son 54 os proxectos entre os que se escollerán os gañadores deste ano. Honra para nós, para Bodegas Martín Kodax, tervos a todas aquí, a todos aquí, acoller novamente esta 6ª gala dos premios da música de Galiza, pois falar dos premios da música Martín Kodax, neste evento que reconoce o talento, o talento da música do país. 15 nominacións, 3 nominados, 15 categorías, máis os premios Organistrum. As instalacións que adega ten na parroquia Cambadesa de Vilariño acolleron onte o acto no que se fixeron públicos os nomes dos finalistas desta edición. Entre os proxectos hai artistas emerxentes como Baiuca, Músculo ou Tanxugueiras, que se medirán a outros xa consolidados como Bala ou Nao. Tamén se pon de relevo a presenza feminina na categoría de canción de autora, con Emellota Pérez, a banda da Loba e Su Garrido Pombo. Continúa construindo pontes para tratar de unir a todas as familias musicais, fiel ao seu obxectivo de traballar para lograr uns premios nos que todo o mundo se sinta representado. Esta xunta directiva segue traballando para favorecer a visibilidade da música galega en cada unha das súas fórmulas tan diversas. Ademais dos premios musicais, tamén se entregarán os Organistrum, dirixidos a recoñecer o papel de festivais, salas e espazos de comunicación musical no labor de promover e difundir a música galega. Este ano inscribíronse 442 proxectos, 391 grupos, 11 salas, 25 festivais e 15 espazos de comunicación musical. Unhas cifras que volven confirmar que a web dos premios martinkodaxdamusica.com como a plataforma da música galega máis importante neste momento e demostra o indiscutible potencial musical de Galicia. Finalmente, o premio honorífico desta 6ª edición será para o músico Carlos Barruso, a xeito de homenaxe pola súa traxectoria. Queremos darlle unha homenaxe especial a un compañeiro e personalidade clave para entender a evolución da música moderna en Galicia. Un profesional impecable, cun talento colosal que influenciou e segue influenciando a moitas xeracións de músicos e músicas. É unha honra outorgarlle este premio como mostra da profunda admiración que todo o gremio musical lle temos por unha traxectoria longa e prolífica no mundo da música. Un recoñecemento que chega como resposta inmediata, sincera e unánime
de todo o sector. A selección final estará en mans dun xurado composto por profesionais do sector e haberá que agardar ata a gala do 8 de maio en Pontevedra para coñecer os nomes dos gañadores desta sexta edición dos premios Martín Codas da Música. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro macherato, un albariño saboroso e sorprendente. E o Vicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.